Veña, contame un truco. No. Veña. Só un. A Masia, bueno, sabes Gardón Sabledo? Sí. Pois eu tamén. Como te quedas? Veña, contame ese que metes a rapaza nunha caixa e a cortas pola metade. Ese é moi fácil. Non sabes como se fai? Non. Realmente faise con dúas irmás xemelgas. Ti colles a unha, a metes na caixa, a cortas e a que sae viva está agochada dentro. Claro, o malo é pola que morre. Así tamén son maga eu. Aí sí, é como, a ver, demóstramo. Xa verás. Con isto, as miñas antenas. Sei que escarallache la tele, rapaza. Chámalle antenas, chámalle parrillada para facer churrasco. Cando poño estas antenas e sintonizo que eu queira, pois podo facer maxa. A ver, Queres que che conte a historia? se non hai máis remedio. Mira, aconteceu nun día nubrado. Tú 90% de humidade, máis ou menos. Pareces pemán. Non como a hoxe que fai un sol. O caso é que ese día saiu do ceo algo misterioso. E xa o cheirábamos, porque había como algo no ambiente. Todos os bichos, os cans, os gatos, os mouchos. Sabíamos que algo ia acontecer. Algo inexplicable, misterioso, extraordinario, vido do máis alá. Algo que chegaría, que rompería con todas as rutinas. Algo... máxico, Sí. como esta flor, por exemplo. Ai, que bonita! Pero isto non é nada. O caso é que do ceo, como che dicía, saiu unha aeronave dourada a toda velocidade. E dela baixaron dous homiños pequerrechos e cor berenxena. Xa sei, galloso e superpiñeiro. Eso está máis claro que agua. Cor berenxena, que non entendiches. Ah. O caso é que un deles falaba nun idioma extraño, pero outro sorriu e deume isto. E como funciona? Pois xa verás, vou che ensinar. Tens que polas así na cabeza, concentrarte e pensar no que queres sintonizar. Un saúdo para Corme desde o luar e agora... As padreciñas de Bullo estamos encantadas de estar hoxe aquí con todos... A cabeciña non para! O que non para son as antenas. Dalle aí. Pois ben, Ai. sí que tiñas razón, Ai. Sí, sintonizaches a TVG, tiñas a TVG enteira, sí que fixeches maxia. E mira que son os chonguitos, xa son 3, ou 4, ou 5, non sei cantos son. É que teño a cabeza moi grande. Déixame probar. Ahora ti, Onde queda San Marcos? Onde queda San Marcos? Sintoniza ben, que esos marcianos viñan dali. Non vai a coller la sexta ou Telecinco, espera. A ver, onde está? concéntrate, Por aí, concéntrate. San Marcos. Non me sale, como é? Un timbre, tens que sentir un timbre dentro de ti. Concéntrate. No. É que non vales. Ti como mago... Sintoniza ben, Dalle ti, que estabas moi bonita. Dalle ti. Mira que cuernos, que cuernazos. Madre mía, que dentadura, que todo, que porte. É que me dá medo, Por favor. A cabeza non para!